Comenzamos. Que tal? Bos días. Damos comezo hoxe a rolda semanal de Marea, que hoxe ten lugar na cidade de Lugo por motivos dos que agora darei conta, nos que queremos trazar cal son, na nosa opinión, os principais asuntos da xenda política desta semana. Queremos que está marcado por tres acontecementos. En primeiro lugar, con relación á actualidade do corredor atlántico ferroviario. Saben vostedes que hoxe o presidente da Xunta de Galicia vai facer na cidade do Gallás unha foto tan absurda como a propia cidade da cultura. Unha foto que non vai valer para nada, unha foto que xa é recurrente, que é periódica, con presidentes de outras comunidades autónomas que fan de mariachis para evidenciar unha situación, que é a irrelevancia política tanto de Núñez Feijóo como dos outros dos presidentes de comunidades autónomas que o acompañan a hora de trazar unha estrategia ferroviaria para o noroeste peninsular. Ben, efectivamente, das outras ocasións nas que se reuniron o presidente de Galicia co de Asturias co de Castilla e León non conseguiron ningún tipo de beneficio a hora de trazar unha estrategia ferroviaria para o noso país. E agora vemos que tampouco vai suceder. Núñez Feijóo tivo a ocasión, mentres Mariano Rajoy era presidente do Goberno de España, de condicionar o desenvolvemento da estrategia do corredor atlántico ferroviario e non o fixo. Quero recordar que foi en Marea o grupo parlamentario que levou en primeiro lugar ao Parlamento de Galicia a reivindicación de que Galicia quedase incluída dentro do corredor atlántico ferroviario. En segundo lugar, que fomos nós tamén que levamos este problema á propia Comisión Europea, á Comisaría de Transportes da Unión Europea. En terceiro lugar, que foron institucións sociais e económicas do noso país, como foi o propio Eixo Atlántico, como foi a Confederación de Empresarios e os propios sindicatos, asociacións que, dinamizando o tecido productivo singularmente nas áreas de Coruña e de Vigo, reclamaban unha salida que era lóxica para darlle viabilidade a uns portos que non estaban tendo unha dimensión económica, un impacto económico como que era requerido. Estou falando dos portos exteriores de Coruña e Ferrol, estou falando dos 5 portos de interese xeral que hai neste momento na nosa comunidade autónoma. Claro, damos a rolda de prensa hoxe en Lugo tamén para denunciar unha situación concreta en relación a isto, e é que Núñez Feijóo se pretende sacar unha foto cando vai cos seus deberes sin cumplir. E estamos falando do Porto Seco de Monforte. En efecto, o Porto Seco de Monforte é unha infraestructura que é necesaria para poder desenvolver o corredor atlántico ferroviario, porque saben que ali é onde se ensamblarían os trens que teñan a longura suficiente para sacar a nivel europeo o tráfico de mercadorías necesario para ser incluído na denominada rede básica de transporte ferroviario. Pois ben, o ano pasado, no ano 2018, a Xunta de Galicia nos seus orzamentos solamente presupostou 750.000 euros para o desenvolvemento do Porto Seco. E este ano volven a consignar a mesma cantidade, no ano 2019. Saben por qué? Porque no ano 2018 non gastaron ningún solo euro, non se executou nada da partida orzamentaria que estaba prevista para o Porto Seco. Por lo tanto, o Porto Seco, se calquera de vostedes o vai visitar hoxe, verá unha absoluta xesteira, porque é simplemente unha gándara, é un espacio vacío que non se acabou de transformar, entre outras cousas, porque nin está conectado coa ferroviaria, nin téndese por vidas todas as infraestructuras que estaban previstas no propio Porto Seco. E isto é competencia da Xunta de Galicia. Por lo tanto, desde Marea lle poñamos este primeiro deber a Núñez Feijóo. Mire, vostedes se sacan unha foto, para que esa foto seña útil, cumpla vostede cos seus deberes. O seu primeiro deber é executar as partidas que ano tras ano deixa sen executar, significando un maltrato absoluto para a provincia de Lugo, pero un maltrato absoluto para toda Galicia. Porque sin o Porto Seco desenvolvido, non vai haber opción de corredor atlántico ferroviario. E hai unha parte dese Porto Seco, unha parte sustancial que depende da Xunta de Galicia. Por lo tanto, non lle diga aos demais o que teñen que facer, faga vostede primeiro aquilo que non está facendo. Hoxe, na foto que se van sacar na cidade do Gallás, non verán vostedes falar deste tema, nin a Núñez Feijóo, nin aos dous presidentes que acompañan. En segundo lugar, segundo deber de Núñez Feijóo. Mire, neste momento, para desenvolver os trazados aprobados do corredor atlántico ferroviario, é necesario facer dous estudios que están sin realizar por parte do Ministerio de Fomento, que son o da saída sur de Vigo e o tramo Os Peares Cadaval. Por certo, que ten importancia tamén no que ten a conexión ca rede ferroviaria da provincia de Lugo. Ben, nin outro están licitados neste momento. Quen ten a competencia para facer? O Ministerio de Fomento. Que podería facer a Xunta de Galicia? Ter un acordo de goberno do propio Consello da Xunta instando a Fomento a realizar estes estudios, que son o paso previo para poder orzamentar o desenvolvemento do corredor atlántico ferroviario.
E mire, xa que está vostede co presidente de Asturias, que é do PSOE, dígalle que unha vez que tomen este acordo, que desde o Ministerio de Fomento axiricen os trámites o máximo posible dentro da lei, pero que non o deixen dormir. Ben, pois isto é do que poderían estar falando hoxe os tres presidentes autonómicos do Noroeste nesa foto inútil da Cidade da Cultura, algo que, como verán, seguramente non van facer. Desde Marea xa lles anunciamos tamén dúas iniciativas parlamentarias máis dirixidas a que a Xunta de Galicia cumpla con este deber de instar desde o Consello da Xunta ao Ministerio de Fomento a desenvolver este estudio que é necesario previamente orzamentar o propio desenvolvemento da saída sur de Vigo e do tramo Os Peares Cadaval. Por lo tanto, tres deberes a Xunta de Galicia, tres deberes a Núñez Feijóo relacionados co eixo atlántico ferroviario. En primeiro lugar, desenvolvemento completo do Porto Seco de Monforte, que executen as partidas que xa estaban previstas por ano pasado, que executen as deste ano e que amplíen o desenvolvemento a todo o que teña que ver a Xunta de Galicia. E, en segundo lugar, instar dúas cousas: a saída sur de Vigo e o tramo Os Peares Cadaval para o estudio informativo previo á orzamentación. Este como primeiro argumento informativo que queríamos poñer hoxe en riba a mesa. Existe un segundo argumento que ten que ver cas universidades de Galicia. Hoxe, como saben, é o día da festividade das universidades e, por lo tanto, concretamente en Lugo se celebra o patrón da Universidade de Santiago, se celebra este ano no campus de Lugo, ao que existiremos como en Marea dentro de unha hora. Pois ben, queríamos aproveitar esta circunstancia, esta festividade, para denunciar a situación na que se encontra o sistema de universidades de Galicia e, así mesmo, establecer cal podrían ser as liñas de solución destes problemas. Quero referirme aos tres principais problemas que ten a Universidade Galega neste momento. En primeiro lugar, un problema de infrafinanciamento. En segundo lugar, un problema de desviación do alumnado das universidades públicas ás universidades privadas. E, en terceiro lugar, un desprezo por aqueles investimentos innovadores e estratégicos para Galicia e os que a Xunta de Galicia non fai o menor dos casos. Empezando polo primeiro problema. Existe un problema de financiamento que está, como saben, por baixo da media española e, por suposto, moi ridículo considerado con relación á propia media europea, que impide facer políticas que acaben neste momento coa precarización do profesorado universitario e a propia renovación. E non é posible nin facer unha boa pedagogía nas aulas, nin facer unha boa investigación cando o personal docente e investigador está absolutamente precarizado. Un dato: no ano 2020 remata o plan de financiamento do sistema universitario de Galicia, que só serviu para manter as universidades precarizadas como o resto de servizos públicos, pero ademais que non serviu para recuperar 10 anos perdidos e, por lo tanto, tamén un envellecemento e unha non recuperación mediante a tasa de reposición do profesorado e, sobre todo, dos investigadores e investigadoras perdidos. É un drama que ano a ano vamos vendo como os mellores investigadores e investigadoras do noso país acaban no estranxeiro por falta de oportunidades na súa propia terra. As consecuencias prácticas, pois este ano acaba de aprobar o Goberno do Estado unha subida de retribucións para o personal das universidades e a Xunta de Galicia, como consecuencia do sistema vixente, solamente vai financiar o 70% desa subida. Por lo tanto, outro 30%, se que as universidades queren executalo, van ter que recurrir a recortes en persoal, recortes en infraestructuras, recortes en mantemento, incluso na adquisición de libros e outra serie de bens que son básicos para o desenvolvemento das universidades, co cal nos tememos que esa subida aprobada por parte do Goberno do Estado non se vai poder executar no propio sistema universitario galego. E isto é un absoluto problema e un absoluto drama nunha universidade que está perdendo os seus mellores activos durante os últimos anos. En segundo lugar, a segunda problemática, que para non ser un problema, ainda que para outros é un negocio, que é o desvío de alumnado das universidades públicas ás universidades privadas. En que asunto concretamente? Mediante a cuestión das titulacións. Neste momento, para aumentar alumnado en titulacións novas ou en grados novos, é necesario recortalos de outro tipo de titulación, de tal maneira que se manteña estable o número de alumnos e alumnas en total en cada universidade. Isto provoca varios problemas. En primer lugar, como saben, o noso sistema de financiamento depende en grande medida do alumnado, de tal maneira que se non se permite aumentar en termos absolutos o alumnado, existe un déficit de financiamento que non se soluciona aínda que a oferta seña máis atractiva, porque aínda que seña máis atractiva,
non hai máis financiamento por haber máis alumnado. E en segundo lugar, se produce como consecuencia da implantación de novas titulacións e do aumento de determinadas titulacións a reducción noutras que son significativas que produce unha fuga de demanda cara ás universidades privadas. Estou falando aquí, por exemplo, na Facultade de Dereito quedan fora, solamente no último ano, sobre 800 solicitudes. Unha fuga que se ve cara a privada. A privada xa non é falar en abstracto das universidades madrileñas, as que a veces se producía unha fuga de alumnado galego, sino que tamén agora esa universidade privada impulsada por a banca vai ser tamén unha das beneficiadas por parte deste sistema de fuga de universitarios da pública a privada. Nós non entendemos que interese podería ter a Xunta en desviar da pública a privada se non son intereses absolutamente espurios. En terceiro lugar, a terceira grande problemática que teñen as universidades galegas neste momento é a falta de investimentos de investigación por falta de financiamento. É dicir, as estrategias de financiamento de investigación da Xunta de Galicia nada teñen que ver que as prioridades que ten o noso propio país, as liñas estratégicas que ten de desenvolvemento de coñecemento o noso propio país, non solamente polo marcado polas universidades, sino ni siquiera tampouco polo marcado pola nosa realidade social e económica. E queremos facer unha denuncia. A prioridade de investimentos da Xunta de Galicia en materia universitaria segue a ser a propia Xunta de Galicia. Eu vou poñer un exemplo moi claro. O edificio Domingo Fontán, desa inútil Cidade da Cultura, que supón, claro, encher un oco que hai neste momento entre os edificios presentes, busca simplemente a maior gloria da Xunta de Galicia, cubrindo ali un espacio do cal solamente se van beneficiar as universidades en 400 metros cuadrados. O resto para a propia Xunta de Galicia, a pesar de que todo foi anunciado como un investimento que redundase en prol das propias universidades galegas. Iso sí, cando unha universidade galega pon en riba da mesa un proxecto verdadeiramente innovador, a Xunta de Galicia di que non. E vou expoñer un exemplo concreto, que é o exemplo da cidade das TIC, da Universidade da Coruña. Por que o IGAPE non está disposto a contribuir ao financiamento dun proxecto innovador? Ou é que acaso a Xunta de Galicia dubida de que as novas tecnoloxías de información e da comunicación son non xa o futuro, sino o propio presente do desenvolvemento económico e industrial, non solamente en Galicia, sino no mundo inteiro? En que país pensa Núñez Feijóo que vivimos? Nós, desde logo, non queremos quedar atrás, nos apoiamos o desenvolvemento e a innovación que desde a Universidade da Coruña se pretende con este proxecto e lle chamamos a Núñez Feijóo a unha reflexión para que o apoie. Ben, hai outros proxectos de investimento que tampouco se están tendo en conta en outras universidades. A Universidade Concreta de Santiago de Compostela ten un problema de déficit de financiamento dos propios edificios dos que é titular e que non pode atender porque a Xunta de Galicia non fai distingos entre os edificios antigos e os edificios modernos. Estou me referindo a que os edificios do casco histórico, por exemplo, da cidade de Santiago, teñen uns problemas de mantemento e unhas necesidades infraestructurais maiores que os edificios que son modernos. E isto, por exemplo, a Xunta de Galicia non o contempla. Ben, fronte a isto, desde Marea xa propuxemos desde o primeiro momento no que chegou a legislatura e tamén este ano no proxecto de orzamentos do ano 2019, o incremento, particularmente nas partidas de I+D+I, hasta converxer coa media europea a subir hasta o 1% do conxunto do orzamento, algo que, como saben, foi rexeitado por parte do goberno de Núñez Feijóo. Nos reclamamos, por lo tanto, un maior investimento, doblar prácticamente o investimento neste momento para universidades, singularmente no desenvolvemento do I+D+I. Isto pensamos que achegaría ao coñecemento e que relacionaría o coñecemento e a produción da universidade ca realidade socioeconómica do noso país e contribuiría a crear emprego de calidade, emprego que xeraría un grande valor engadido e que faría que os nosos mozos e mozas formados nas universidades co esforzo de todos os galegos e de todas as galegas despois non tuvesen que marchar fora a buscar unhas oportunidades laborais que o seu país non lles dá porque o seu goberno os ignora absolutamente. Ben, e existe finalmente un terceiro tema ao que me quería referir. E é ao recado que nos manda Pedro Sánchez por medio de Gonzalo Caballero, que dicía que Marea tiña que apoiar estes orzamentos para 2019, os orzamentos xerais do Estado, porque son moi sociais para Galicia. Mire, estamos vendo que ese traxe de sumiso delegado do goberno que tivo Feijóo durante todo o tempo que durou o mandato de Mariano Rajoy
e que agora colgou no percheiro para vestirse agora Rajoy o Feijóo, eso sí, de autonomista, de centrista, sobre todo de autonomista, na última semana, pois ben, ese traxe de caladiño, ese traxe de sumiso, ese traxe de delegado do goberno que colgou o Feijóo, resulta que o recolle Gonzalo Caballero para seguir os dictados que lle marca o goberno de España. Pois pensamos que ese non é o camiño. Reeditar o camiño da Galicia sumisa non é o camiño que necesita o noso país. O noso país non quere ter que dar gracias por ser un país subsidiado. O noso país o que quere son investimentos para o desenvolvemento do noso potencial propio. Nós non queremos vivir da caridade de outros territorios. Nós o que queremos é xerar renta e riqueza. Nós o que queremos é o desenvolvemento endóxeno das novas posibilidades. E unha advertencia clara a Caballero: existe un evidente maltrato ás maiorías sociais de Galicia con estes orzamentos. Falamos dun maltrato a nivel socioeconómico, cando non se orzamenta a conexión entre os portos e a rede ferroviaria. Falamos dun maltrato á cohesión territorial de Galicia entre o interior e a costa, cando, por exemplo, non se desenvolven os trens de pasaxeiros e, particularmente, non se desenvolven os trens de cercanías, nin se asumen as competencias como reclamou en Marea. Prodúcese un maltrato ambiental cando non se orzamenta para recuperar ambientalmente a ría do Burgo. Prodúcese tamén un maltrato, en definitiva, ao conxunto dos sectores productivos cando tampouco se aumenta o I+D. E, desde logo, claro, na área metropolitana de Vigo, o desprecio que fan os orzamentos xerais do Estado é casi tan grande como que se fai o interior de Galicia, non? E sobre ese último aspecto, e xa máis relacionado co que ten que ver con Lugo e tamén con ese maltrato que nos rexeitamos, refírese agora a miña compañeira Cristina Pérez. Bueno, eu decir que este maltrato do que falaba Luís para con Galicia, dos diferentes gobernos, tanto do Partido Popular como agora o PSOE, é todavía moito peor para con Lugo. En Lugo, sobre todo en Lugo ciudad, a poucos meses de cambiar o goberno, venderonnos con un gran éxito recuperar un proxecto que había do 2010. Ese proxecto de recuperar era intermodal, onde se tiña realmente que ver as intencións serían nos orzamentos, e precisamente nos orzamentos, concretamente para intermodal non aparece nada, así como tampouco aparece nada para a glorieta de Alfonso X, nin para o desdoble da Ronda Norte, pola que actualmente circulan uns 12.000 vehículos. Por non falar da traída que levan dun lado para outro, ca comisaría, digo dun lado para outro, digo da Xunta para o Estado e do Estado para a Xunta, ca comisaría de policía, que ao momento tampouco aparece nada nos orzamentos. Non aparece nada, realmente o único que aparece nos orzamentos é o mantenimento de vías de comunicación, ni siquiera aparece unha nova inversión. En Lugo seguimos aislados por tren, seguimos aislados, pero ademais por carretera. Deste xeito, entendemos que en Marea uns orzamentos que non traen absolutamente nada para Lugo, pois non se poden apoiar así. De acordo? Si queredes preguntar alguna cousa. Sí, sobre todo, Luis, en relación ao proxecto de orzamentos a nivel nacional, non sei como está o grupo de Unidos Podemos, si os vai apoiar ou non os vai apoiar. En calquer caso, vosotros mantedes que non vades a apoiar estas contas, non? A ver, sí, con independencia do que faga Unidos Podemos, en Marea non apoiará os orzamentos nos que non haxa un cambio sustancial na política de investimentos con Galicia. E isto ten que quedar moi claro. Nós temos unhas prioridades de investimentos marcadas polo que nos denominamos a Xenda Galega do Cambio. Na medida en que non se cumpliron nin de lonxe, nós non vamos aceptar. Quero dar un dato que ten que ser de referencia para que Gonzalo Caballero lle leve a Pedro Sánchez, que é o seguinte: en Galicia, os orzamentos xerais do Estado supoñen unha baixada con relación ao anterior do 20%. Mentras, a media estatal supuxo un incremento de investimentos do 18%, co cal existen máis ou menos 38 puntos de diferencia entre a reducción que supón para Galicia en materia de investimentos estes orzamentos e o que supón a media estatal. Ben, nós non queremos ningún dato privilexiado.
queremos estar na media. E, por lo tanto, xa teñen aí unha referencia orzamentaria, unha referencia cuantitativa, medible en términos económicos, e que se podería traducir, pois, evidentemente, desde unha condonación da débeda do Porto da Coruña hasta o financiamento da conexión do Porto Exterior ca rede ferroviaria, ata o desenvolvemento da rede de cercanías, ata a regeneración da Ría do Burgo. Existen numerosas partidas onde se pode negociar en que se van a traducir eses 38 puntos de diferencia que existen. Ahora ben, as contas están ben claras e as prioridades de Marea son estas, é o compromiso da defensa co país. Dice o Partido Socialista que estes son os orzamentos sociais. Mire, claro, é que o que nos dicen é que, mire, como hai moitos pensionistas en Galicia, estes orzamentos xa son vos, porque, claro, revalorizamos as pensións, sí, efectivamente, pero a revalorización das pensións non produce a converxencia no Produto Interior Bruto, non crea riqueza. Non crea riqueza. E os investimentos están para crear riqueza, para fomentar a cohesión social e a cohesión territorial. Claro, actualizar as pensións é unha exigencia constitucional que ven no artigo 50. Que me está contando? Que está cumplindo a Constitución? Parabéns. Ben, e agora conteme algo novo. Ben, que queremos nos novo? Desenvolvemento das nosas posibilidades. Nós non queremos vivir da caridade dos demais, queremos producir e xerar renta e riqueza. Claro que temos un problema de envellecemento, claro que temos un problema de natalidade. Moi ben, nós o que queremos son ferramentas para superarlo. Non queremos peixes, queremos que nos enseñen a pescar. Xa sabemos como se pesca, queremos a caña. E esa caña son uns investimentos que agora nos están producindo. Queremos converxer ca media do PIB español e queremos converxer co PIB europeo. E para iso necesitamos uns investimentos que o que fan é crear condicións para o desenvolvemento económico e para o desenvolvemento das condicións que crean emprego e que, por tanto, que xeran expectativas de futuro. E iso é o que non traen estes orzamentos. Por tanto, estes orzamentos para nós son absolutamente inaceptables e, por tanto, votaremos non. Eu queria preguntar dúas cousas, xa en clave electoral, non sei como cree que poden influir os problemas que está a ter Podemos nos resultados das próximas eleccións aquí en Galicia, e tamén que lle parece esa opción que lanzou Beiras de participar na lista do Parlamento Europeo na cabe de Benidorm. Ben, sobre o primeiro, nós levamos denunciando durante moitos meses que cando se fala das cuestións internas non se fala dos problemas, non se presentan alternativas políticas, non? E iso, claro, nos denunciamos nun clave galega, a xente pasaba de nós, verdad? E agora que pasa a nivel de Estado, agora é cando poño o grito no ceo. Bueno, pues, nos o que queremos é predicar con este exemplo de achegar solucións aos problemas políticos que neste momento están en riesgo, os problemas sociais. E, bueno, con relación á segunda pregunta que me fai, xa foi contestado o sábado pola miña compañera vicevoceira.